Entroido máis, achegámonos á residencia Nuestra Señora de la Esperanza da Fundación San Rosendo para coñecer as actividades que teñen preparadas para celebrar estas datas. A temática nesta ocasión foi Avatar. Este ano quixemos darlle unha volta e facer unha pequena obra de teatro en que cada un dentro do seu nivel participa memorizando pois unha frase ou un pequeno párrafo e despois desta pequena obra de teatro é unha forma de practicar durante meses a memoria, tamén a psicomotricidade a hora de facer os traxes, porque todos os collares, as orellas e todo fan noeles. Cada un axuda no que pode e a parte de logo facer a pequena obra de teatro que lles fai moita ilusión porque veñen as familias a poden ver, ven como eles actúan e demais, facer un pequeno baile para esta época de festa, de Entroido. Esta tamén é unha boa ocasión para aproveitar e socializar, ademais de coñecer as costumes dos residentes nacidos noutros lugares da provincia. Eles ven a diferencia de que antes puñeste calquer cousa, eso xa era Entroido. E agora estamos acostumados a que hai que facer o mellor traxe, que tal, entón, eles agradecidos nese xeito, que calquer cousa xa é carnaval, xa é Entroido. Con que haxa música e ganas de festa, xa hai que celebrar algo. Entón, tamén se notan logo as diferencias de cada zona, porque cada un son dunha zona da provincia, entón ese compartir experiencias de como se facía antes na súa zona e non, tamén é moi enriquecedor. Ao final, aprenden un dos outros. Para eles as actividades son moi positivas e momentos de desfrute, xa sexa polas manualidades, os bailes, os debuxos ou as obras de teatro. Sempre se animan a todo cada un na medida do posible. Sí, me gusta. ¿Celebraba el carnaval antes? Sí, allá en el pueblo. Yo soy de Ventraces, ahí de Ventraces, cerca de aquí de Orense. Imos facer algo de teatro. Casi non sei o que, pero dixéronme que era unha frase de teatro. Agora, o que é xa veremos. Somos todos modistas e cada unha fixo o seu. Sí, a mí é un pouquiño largo, pero así tapa as pernas. Me gusta lle facer manualidades? Sí. Entretense, non? Hombre, paso tempo. Moi bonito. Así nos dixeron que vivían en o Entroido de Lobos. Yo me disfrazaba, sí. Sí, de que se disfrazaba ya no me acuerdo bien, pero bueno, de mono, de tigre, yo lo pasaba bien. ¿Y hacían fiesta? Sí, fiesta, sí. Yo lo pasaba bien, y me entraba, sí. A min gustaban as festas todas, menos traballar. Normal, traballar que lle vai a gustar. Bueno, pero por desgracia tuve que traballar. Ahora non traballo, ahora estou descansada, entón podo ir para onde queira. Disfrazábamos, íbamos a outros pueblos, había orquesta e pasábamoslo moi ben. Sí. E de que se disfrazaba? Facía vostede os vestidos ou o que fora? No, con farrapos. Con farrapos de os sacos de patacas. Abríamos por un lado, metíamos pola cabeza e por arriba puñíamos un melón, un calabazote, non, que lles chaman, e facíamos cousas de maíz, así, follas de maíz, facíamos a nosa maneira.